Si funciona. Funciona mellor tamén. Moi bons días, que tal? Benvidas, benvidos á vosa casa, ao Parlamento de Galicia. E ten máis sentido decirlo que nunca porque a razón de preparar hoxe esta xornada de territorio queimado, territorio silenciado, non é outra que o feito de intentar excluir as voces do noso país que tiñan moito que decir nun tema que é trascendente non para o presente, sino tamén e sobre todo para o futuro. A disposición que temos xa nesta mesa non é casual, o protagonismo desde o primeiro momento ten que ser para as persoas que veñen aquí, que vedes aquí, que tedes cousas que contar que lamentablemente non quixeron que contásedes.
e esa é a razón de ser precisamente desta xornada. Fago un recordatorio dun minuto para explicar como chegamos aquí onde estamos. Despois da vaga de lumes do mes de outubro de 2017, con aquel infausto Domingo Negro, En Marea, que xa previamente tiña lanzada a idea no debate sobre o Estado da Nación da necesidade de un pacto nacional polo territorio, volveu poñer en riba da mesa, no debate político que tuvo lugar con posterioridade a vaga de lumes, a necesidade de chegar a un acordo transversal, un acordo que excedese con moito o tema forestal. Falamos de territorio, non falamos de forestal, a pesar de que os incendios moitas veces levan un apelido de forestais, porque para En Marea, e desde o primeiro momento quixemos deixar claro, o problema dos lumes era un problema, ante todo, territorial, é dicir, que afectaba moitos máis sectores que o que pudiese ser estrictamente forestal. Decía Rafa Crecente, sempre me gusta comezar con esta evocación, con esta cita, porque me parece que recolle moi ben de que estamos falando, que os lumes non son máis que un síntoma, que son a fiebre dun territorio enfermo, e, polo tanto, mentre non ataquemos a causa da enfermidade, a fiebre seguirá a estar aí. Por lo tanto, desde Marea quixemos abordar desde o primeiro momento esta cuestión de forma integral, entendendo que o territorio e que os problemas que se manifestaban mediante a fiebre dos lumes era unha cuestión, en primeiro lugar, territorial, de abandono do propio territorio, dun territorio despoblado, dun territorio non xestionado, en segundo lugar, de non asumir a existencia dun cambio climático que xa estaba aquí e que non é algo futurible, de non asumir efectivamente un desastre de carácter forestal, de como se xestionou hasta este momento o espacio rural, o espacio forestal, pero tamén e sobre todo o espacio agrario, a necesidade de asumir a descarbonización da economía e novas formas de transporte, de cohesión territorial, tamén para evitar ese abandono e, polo tanto, que a necesidade de que existan uns mínimos de servicios para poder vivir con dignidade en todo o territorio e, finalmente, entendendo que isto non se pode desligar da cuestión da ordenación do territorio como tal, incluso da cuestión da planificación urbanística, a interrelación entre o espacio rural, entre o espacio forestal e o espacio urbano, que deu lugar a que os lumes se colasen no centro das cidades, ben directamente, como sucedeu en Vigo, ben polo aire, de forma casi imperceptible para a vista, pero sí para outros sentidos, como foi na cidade de Ourense, onde decenas de persoas tuveron que ser atendidas por intoxicación, a pesar de que non ardera ningunha sola hectárea de monte en todo o concello. Ben, para nós era necesario abordarlo desde unha perspectiva, polo tanto, integral, desde unha perspectiva territorial, e iso exixía, ademais, chegar a acordos transversais con todos os sectores que estaban implicados. Por iso falamos de pacto nacional. Ben, ese discurso foi o que pretendemos traer ao Parlamento, cando, despois dese debate que tuvo lugar forzadamente, porque nos obrigamos a que o presidente da Xunta viñese a comparecer e dese algún tipo de solución a nivel tamén institucional, a única solución, facendo unha mala copia simplemente para darlle un baño de atención do que estaba sucedendo en Portugal, onde se creara unha comisión de expertos independentes que fixese unha diagnose e que fixese propostas valentes que despois pudesen ser asumidas polo Goberno da República, facendo unha mala copia diso simplemente para unha lavada de imaxe. Aquí o Partido Popular lanzou a idea dunha comisión, pero que fose unha simple comisión de estudio, non polo tanto unha comisión verdadeiramente independente formada por expertos que pudese facer propostas non condicionadas polas maiorías parlamentarias, sino conforme a criterios técnicos que despois o Goberno podería asumir ou non, pero que en todo caso estaban formuladas en postulados tamén científicos dos que concorrían a esa comisión. Ben, como digo, abeirando todo iso, se decidiu dunha forma absolutamente de baixa calidade na investigación, de baixa calidade democrática, simplemente por facer unha comisión de estudio cunha rúbrica que para nós tamén condicionaba completamente o conxunto do traballo que iba a suceder, como así sucedeu posteriormente. Se decía para a defensa, a prevención contra os lumes forestais. Nos queríamos incluir a palabra territorial dentro desa comisión, porque para nós o problema era territorial e no propio regulamento nos propuxemos que constase expresamente esa palabra para poder falar de territorio, non solamente de forestal. Eles nos dixeron que dentro da comisión podíamos falar do que quixésemos, pero que o nome non se lle podía tocar, o nome tiña que ser forestal e non territorial. Ben, non foi inocente esa posición do Partido Popular, como tampouco foi inocente, e tamén o censuramos desde o primeiro momento, que o Partido Popular e o Partido Socialista nos expulsasen da propia mesa da comisión. Nos entendíamos que, sendo isto unha comisión
comisión autónoma completamente e transversal, moito máis alá do medio rural, tiña que ter, como consecuencia tamén deso, unha composición autónoma desligada da Comisión de Medio Rural e unha comisión cunha composición de mesa na que a segunda forza política tuvese unha presencia e unha presencia clave. Ben, pois fomos excluídos da mesa da comisión, desta comisión especial, do cal terán que dar explicacións que non deron hasta ahora os partidos responsables de deixarnos fora dela. Ben, a partir de aquí, nos expuxemos tamén nas emendas ao regulamento desa comisión a necesidade expresamente de que dentro do seu obxecto, que se recollía nos artigos 1º e no artigo 7º, se falase expresamente da cuestión territorial. Ben, unha vez máis, houve unha negativa da maioría popular a que se incluíse tamén esa mención territorial. Ben, en coherencia con isto, cando foi o momento de establecer un elenco de relatores e de relatoras que puidesen servir como voces autorizadas multidisciplinarmente, non só forestalmente, sino multidisciplinarmente do punto de vista territorial para facer estas achegas, ben, coherentemente con ese discurso, o Partido Popular volveu a vetar a meirande parte das persoas que nos propuñamos, en algún caso por vía de comparecencias e noutros por vía de informes, de tal maneira que o que xa naceu mal, porque non había vontade política de ser outra cousa que un simple lavado de cara da incompetencia e do abandono en que a Xunta gobernada por Núñez Feijóo creara a situación idónea para que a catástrofe fose unha verdadeira traxedia na fin de semana do 15 de outubro, se consolidase nese estudio absolutamente parcial, absolutamente interesado, e se consumou, ademais, co que mellor sabe facer o Partido Popular, que é amordazar, vetando, impedindo que nesta, por iso queríamos insistir que é a vosa casa, que na vosa casa se escoitasen todas as voces que tiñan algo que achegar a este debate. Ben, a posición de Marea é esta, que isto é unha cuestión territorial, que outros pensan que forestal, pois que falen só de forestal, pero que non nos impidan a nós falar de territorio. Eles que falen do que queiran, pero que non nos impidan a nós falar de territorio. Ben, isto foi o que sucedeu, que non abonda con que eles falen do que queiran, sino que non nos deixan a nos falar tamén do que consideramos que é necesario falar tamén para abordar este problema. A maiores dunha censura sobre o tema territorial, se censuraron tamén voces que, sobre temas que tiñan que ver co forestal e que, na nosa opinión, eran moi autorizadas para dar un punto de vista diferente sobre o que sucedera, tamén se produciu ese veto. Ben, foron prácticamente 60 as voces silenciadas, tuvemos que facer unha escolla. Foi difícil, como sempre difícil, porque se a lista fixemos nós era porque nos parecía que todas eran necesarias, pero se fixemos unha escolma desas voces para que hoxe compareceran aquí no Parlamento. Facémolo hoxe, venres, un día de semana, en horario laborable, sabemos que isto dificulta a xente a asistencia presencial, por iso tamén o gravamos en streaming para que desde calquera punto do planeta poidan escoitarnos neste momento e, ademais, para poder deixar un rexistro para que se poda visualizar en calquera momento por parte de quen así o desexe. Deixamos constancia disto, pero facémolo en horario laborable para emular de maneira máis consistente o propio traballo parlamentario que nos queremos refletir aquí tamén con esta xornada. Por eso tiña que ser no Parlamento, por eso tiña que ser este día de semana. Ademais, como dixen, a posición preeminente xa na propia presentación de parte dos comparecentes revela isto, que eles son as voces importantes. David e eu, máis outros compañeiros ou compañeiras que ao longo do día podan estar aquí nesta mesa, teremos unha función simplemente de recoller esas voces, de ordenar os debates e de enriquecernos cas achegas que hoxe teñades que facer as persoas que vides aquí a explicar a vosa opinión, o voso criterio técnico, o voso punto de vista sobre os problemas que aqueixan o noso territorio. Cal será a nosa función? Recoller todas esas voces e leválas á comisión oficial. Unha vez que rematen as ponencias, unha vez que remate a fase oficialmente segundo o regulamento de estudio, haberá unha especie de ponencia oficial sobre as conclusións. Nós o que queremos, por medio deste traballo, é achegar todas as voces do día de hoxe a ese relatorio. A dinámica habitual no Parlamento é que a maioría impón o seu relatorio e, polo tanto, o seu relato, que non a verdade sobre os feitos,
e, polo tanto, o resto de forzas políticas, en caso de discrepancia, poden formular voto particular. Nos xa anunciamos que, na medida en que estas voces todas foron vetadas, formularemos un voto particular onde incluamos todas esas voces, porque para nós as voces son fundamentais para entender na súa integridade o fenómeno que posteriormente desembocou na vaga de lumes do mes de outubro ou nos 90 hectáreas que xa arderon a fin de semana pasada simplemente despois de que deixase de chover durante 10 días. Ben, sin máis, doi a palabra ao compañeiro David de Manzaneda, no carné pon Rodríguez, pero todos sabemos que é de Manzaneda, para que nos explique a dinámica do día de hoxe. Moitísimas grazas pola vosa atención, moitísimas grazas por vir nun horario laborable como o do xoves pola mañán e a xente que nos está vendo en streaming, a que tamén aproveitamos para saudar. Ben, grazas, Luís, moi bo día. Bueno, en primeiro lugar, darlle o agradecemento ás poñentes e aos poñentes que van a estar hoxe ao longo do día. Sabemos, o dixo Luís, un venres non é un día doado para mover a xente, pero como queríamos que as palabras que foron metadas no Parlamento tiveran voz no Parlamento, pois tivemos que facelo un día de semana. Vai ser unha xornada longa, pero penso que con moitas ponencias moi interesantes onde se vai abarcar moitos temas que atinxen o que é a problemática dos incendios forestais. Dixo Luís, as compañeras que hoxe están aquí foron vetadas. O luns, ás 10:30, estamos citados os deputados e deputadas da Comisión de Incendios Forestais para darlle un visto bo ao ditame que está facendo dos deputados do PP. O sea, é algo que non nos vale para nada. Nós o que queremos facer son esas achegas, as que hoxe, entre todas e todas, nos aportemos. Bueno, darvos as grazas a todos os asistentes e asistentes que se irán incorporando ao longo do día e anunciarvos tamén que estamos preparando, xunto con o compañeiro Pancho Casal, que tamén está aquí presente, unhas xornadas para o día 8 sobre o Plan Forestal. O Plan Forestal é un documento que o Partido Popular quixo aprobar por decreto fai 2 meses. Distintos movimentos sociais, asociacións, sindicatos, etc., pois deron parado. Agora mesmo estamos atendendo ao debate do que están a facer co Plan Forestal. Xa, dende Marea, fixemos as nosas achegas a semana pasada e, bueno, tamén faremos estas xornadas para dar chegado a tempo para meter as emendas a un plan forestal que creemos que non se adecua hoxe ao que é a realidade do noso país. E xa, sin nada máis, bueno, empezamos as xornadas, vai costar máis ou menos, vamos ser flexibles, non vamos ser como Santalices, de uns 20 minutos máis ou menos por comparecente, e ao rematar, podemos facer un moi breve turno de preguntas á persoa que remate a súa comparecencia, e ao final da mañán, cando rematen os comparecentes todos, pensamos abrir un debate extenso para que todas e todos podamos fazer as aportacións. En primeiro lugar, vai falar Reme Liste, compañera de traballo, compartimos traballo, veciña, tamén, reside do Concello de Bolo, leva máis de 18 anos traballando no Servicio Público de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais da Galiza e actualmente traballa como capataz de brigada no Concello da Veiga. Así que, sin nada máis, Reme, cando queiras. Bueno, bons días. Primeiro, dar as gracias por esta invitación a escoitar as voces de todas partes, a miña humilde voz, que hai xente que ten moita máis experiencia, pero, bueno, eu vou dar aquí a miña visión sobre o tema. Perdonade porque non puiden preparar o tema con tempo, porque non dispoño de tempo, entón vou a ler a miña chuletiña así para poder seguir un orden, non? Bueno, desde o meu punto de vista, os factores que hai que ter en conta co tema que influyen en que haxa tanta vaga de lumes é unha falta de educación primordialmente, unha falta de prevención, de medios, de responsabilidade e de coordinación. Agora vou explicando punto por punto. Unha falta de educación, tanto na falta de valoración do noso medio ambiente como un descoñecemento do seu destrozo. Nunca se nos enseñou a que formamos parte del, que dependemos del, que nos proporciona o oxígeno, o suelo, que é onde sacamos a nosa comida e a auga, que sin as tres cousas nadie de nós vive, non? E non se nos educou tampouco nunha sensibilidade cara ao medio e de respeto aos demais seres, non? Os demais seres, igual que nós, tanto árboles, calquer ser vivo, sigue o mesmo camiño que nós, nace, crece, multiplícase e morre, non?
calquer ser vivo, sea un árbol ou sea o que sea, que cortes con un coitelo sangra de distinta maneira a nós, e sangra reacciona tamén de distinta maneira a nós, pero aí está, non? Iso en raras ocasións ou casi nunca se nos enseñou, co cal tamén influye a que todo sea utilizado dunha maneira práctica que sirva para nós, pero sin ter en conta o demais, non? A súa vida é a... Todo se pode utilizar, evidentemente non vamos a deixar de comer agora, nin de matar animales, nin de aproveitar o monte, pero sí se pode facer con un respeto, non? É moi importante tamén a influencia que poderían ter os medios de comunicación, vemos a influencia que teñen para outras cousas cando lles interesa, é importantísimo que non se utilicen para a formación da xente, non? En Xapón, por exemplo, parece ser que hai un programa televisivo que retransmite a evolución da floración dos almendros, non? E cando hai plantacións no campo, retransmiten tamén como van plantadas as patacas, como van evolucionando, co cal se fai que o medio rural e o medio urbano estén conectados, que vayan da man, porque é fundamental, porque a veces parece que os do rural somos uns bichos raros e os urbanos nos parecen a nós outros bichos raros, non? Unha cousa non pode vivir sin a outra, unha cousa depende da outra, non? Tampouco tamén hai un descoñecemento tremendo do que supón o destrozo do noso medio, non? Os científicos están alarmando desde fai anos que vai chegar un punto que non haxa volta atrás. Temos o deserto aquí ás portas, un cantemento do clima que xa se ve, non xa os lumes aos que vamos xa son máis virulentos, máis peligrosos, máis difíciles de controlar, e o CO2 que ten a carga que carga o planeta con el xa é desesperante, non? E non somos unha xeración que temos que poñer xa remedio, porque o futuro que lle deixamos ás xeracións que veñen detrás é patético, non? E non somos responsables, aínda que miremos para outro lado. Hai tamén unha falta de prevención. Nós como brigadistas o que facemos, unha cousa o que facemos e outra é, na miña opinión, o que deberíamos facer, non? Concretamente, eu podo falar do que fai a miña brigada, do que facemos nós, o que nos mandan facer. Eu preparei unhas oposicións para a prevención e extinción de incendios, non? Extinguir, si os extinguimos, pero de prevención non facemos nada ou prácticamente nada. Realmente o que facemos é tratamento de masas, que non é o noso traballo, facemos silvicultura, de feito, uns rendementos que hubo moi bons e que foron moi ben vistos en Ourense, foi a poda de pinos nunha serra na que sempre estamos traballando, de hectáreas de pinos podados, non? Cando iso é traballo das empresas forestais ou canto menos de xente forestal, non de incendios, non? E logo reparamos infraestructuras. Parte do tempo estamos continuamente mirando as pistas, que cando ven unha trebada de auga non nas arrastre, non lle faga buracos, reparamos cunetas, con todo o que eso supón, porque os nosos xornales, o traballo que podemos facer, se temos que facer un kilómetro de cuneta, ese traballo fai nunha máquina en nada, e no mesmo tempo, e con o mesmo diñeiro que non lle supoñemos, pois fai máis kilómetros, non? É unha mala xestión dos recursos. Por outro lado, traballamos en montes conveniados. Nos estamos continuamente reclamando aos nosos superiores que queremos traballar, facer prevención e traballar nos povos, porque escoitamos aos paisanos, moitas veces teñen unha opinión de nós, de que non solamente actuamos nos lumes, de feito, a veces fanos a broma de voulle prender aí ao monte para que traballades, que senón non traballades e igual vos despiden, non? Ou non facedes nada e tedes que traballar algo, que a veces yo comento, pois nada, prendelle un mato a casa porque os bombeiros urbanos tamén están aí parados e tamén terán que moverse, non? Entón quedanse como dicindo, pois, xa calan, non? Pero hai esa visión de que nós non facemos nada sacado cando apagamos lumes. Entón, é cando nós traballamos pelo resto do ano, pois, un pouco arrascamos, non? E facemos isto, pois facemos tratamento de masa, facemos silvicultura e reparamos infraestructuras, non? Que máis? O tema de eso, que nós estamos pedindo aos nosos superiores que nos deixen limpar camiños no rural. De feito, moita xente, cando ven, hai xente que está en Madrid ou en Barcelona ou no estranxeiro, cando ven notase aparte, cando veñen de vacacións no verán, queren ir a ver a súa leira, entón non teñen acceso a ela, a maneira de limpar e queimando, porque tamén é cultural, é un pouco que decía antes o Luís, non? É rollo de territorio e de raíces, non?
Do mesmo xeito que aquí nas cidades tede sempre un barrendeiro que limpe as aceras e que limpe as carreteras e que limpe o lixo, que moitas veces por educación hai demasiado lixo no suelo. Do mesmo xeito hai que limpar os camiños aos paisanos nas aldeas, non? Polo menos no que les teñen pegados as casas para transcurrir, para ir plantar as súas patacas ou as súas hortas, non? Como ahora a población é máis vella, porque antes todo paisano largaba a súa finca, iba cunha fouzo, un lampo que se chama aquí, non? E cunha sacha na man, sempre iba, se lle viña unha silva para o camiño, limpaba, e se había algo que reparar nun camiño, reparaba. Hoxe cambiounos totalmente o chip, porque tamén se nos fixo olvidar que pertenecemos ao rural, que viñemos del e que dependemos del, cambiouse o noso chip, e hoxe ir ao rural é ir a unha ruta de sendeirismo, non? Entón, os da ciudad veñen á aldea reclamando rutas de sendeirismo, cando as rutas están aí porque son os camiños de toda a vida, non? Simplemente hai que mantelos limpos. E si, hai xente que nos di que facemos nós que somos da pública, e sempre estamos traballando eu concretamente na Serra do Eixe, que é un monte comunal que pertenece a varias parroquias, e non salimos dali. Non salimos dali, co cal isto supón que moitas veces queres ir a unha aldea, porque traballamos continuamente no monte este conveniado, pero apagamos en todas partes, e cando os lumes chegan ás casas, nós temos que acceder moitas veces con descoñecemento do terreno, porque non salimos desta serra, e como a nós, eu creo que o 80% das brigadas en toda Galicia. Igual é moi alto a cifra, pero seguramente o 75% das brigadas en Galicia traballan se hai montes comunales, traballan nos montes comunales, non? Co cal isto supón desconocemento dos accesos a apagar lumes nas poblacións, non? E eso, que a xente si se nos queixa de que somos traballadores públicos e traballamos solamente para os montes conveniados, non? Que deberíamos facer? Pois o que estou comentando agora, non? Había que limpar camiños e había que limpar franxas alrededor dos povos, porque concretamente unha zona na que vivo hai unhas pendientes tremendas, os povos están en ladeiras e non arden máis porque hai moita suerte, pero vai arder xente e van arder aldeas, e tempo a tempo. Ademais, a limpeza de camiños e franxas alrededor dos povos non é xa que sea manía nosa, é que nos o vexamos así, é que cando estuvo o bipartito comprobamos, porque si tomaron esta medida, foi moi acertada, si se limparon camiños e si se fixeron franxas alrededor dos povos. Durounos, baixaron os lumes unha pasada, porque eu recordo unha anécdota que teño un compañero que ten moita máis experiencia que min, e leva máis anos traballando que min, e facía un día pleno de agosto e había un aire, unha visión clara do ambiente tremenda que nunca a conocera eu en Ourense. Flipábamos de que as medidas estas tuveran tanto éxito e non houbera un solo lume, porque eu levántome polas mañás, e de feito xa de traballo, levántome polas mañás e temolle xa a calor que fai, porque probablemente hai un lume, non? Por iso me resultaba increíble que naquela época non houbera. É máis, cando se largou o bipartito e logo volveu o PP, 2 anos seguidos os lumes seguían sendo baixos, non? Hasta que logo xa volveu todo ao seu camiño, non? Co cal é fundamental limpar os camiños e limpar as franxas de defensa nos povos, non? Por outro lado, tiñamos que colaborar cas queimas que requiren, sobre todo, os pastores, non? Os pastores están acostumados en parte facelle unha queima a un pastor na época que se ten que facer, non? Evidentemente, cando os paxaros están criando, non? Que hai de todo. Pero as cousas podense facer ben se se quere facer e se hai predisposición a facelo, facelle queimas aos pastores de maneira rotativa, falar con eles, saber a súa opinión e chegar a un acordo, non? E ser nós quen lle queimemos aos pastores, porque eles queiman polas boas ou polas malas, porque desbrozar é moito máis costoso, e depende da orografía do terreno, é casi imposible, non? E logo hai outra historia, que o paisano crese dono, porque en parte o é do seu terreno. El criouse ali. O que temos é gracias a que eles estuveron aí, pa ben ou pa mal, pero o que temos é gracias a que eles o cuidaron e o traballaron, non? Entón, créense no dereito, teñen, non? Por iso se rebotan cando teñen que pedir permiso para cortar a súa propia leña, que a estuveron mimando, que estuveron desbrozando, que a estuveron criando.
e queimanse cando os outros lle veñen decir como teñen que vivir agora, non? Entón hai que falar con eles, que tampouco, falando se entende a xente, para iso nos dou a natureza a fala, non? Para poder entendernos uns e os outros. E eso, nós temos que colaborar facendo queimas. Antes si as facíamos, pero hubo un caso, non recordo moi ben que ano, non sei se foi no 13, no 14, que fixos unha queima e a xente en concreto escapouselle, foi para, non recordo moi ben o ano, foi en Ourense, a queima escapouse e queimou un pinar, o axente foi denunciado e a administración non o protexeu, o sea que de forma xurídica el quen se ten que defender, non? Evidentemente todos os axentes a partir de aí, polo menos na miña zona, dixeron eu non me responsabilizo de ningunha queima, non? Como pode ser que che caia un paquete porque se che escape unha queima, porque se pode escapar, porque o aire cambia, porque de repente, bueno, miles de circunstancias, igual que a vida se lle escapa un ciruxano, non? E non por eso deixan de operar despois, non? Senón isto sería, vamos, non? Isto con respecto ao que facemos e o que deberíamos facer, non? Con respecto aos medios, tamén faltan medios, faltan os personal. Este servicio naceu mal desde o principio. Isto, así como noutros sectores, se hai unha baixa cúbrese, se hai vacacións cúbrense, cúbrense as plazas de jubilación, pois aquí non, aquí non, aquí vai todo a presión, non? Faltanos xente nas brigadas, as brigadas tiñan que estar constituídas por 7 personas e como máximo hai 4, 5, a media ven sendo de 3, 4, 5, non mellor dos casos, non? Claro, é 5, pero logo nos temos que librar. As nosas libranzas, cando libran, están chegando, a veces entran brigadas con 1, a veces entran brigadas con 2, a veces vas a un lume, a unha xente dinlle, cantas brigadas hai? Pois hai 5 brigadas, 5 por 5 terían que ser 25 personas, e a mellor pois son 10 personas, non? Ou incluso 5 a veces, non? Faltanos xente nas torretas de vigilancia, que é fundamental. Agora, co rollo da tecnoloxía, empezanos a meter cámaras de vigilancia, meter, bueno, novos inventos, os estes, como se chama, os drones, e toda esta movida. A xente das torretas ten unha experiencia tremenda, localizan os lumes inmediatamente. A xente que ten moita experiencia incluso nos di por que camiños temos que entrar, e todo influye para que o noso tempo de reacción sea mínimo, non? Pois non, estánse cerrando cada vez máis torretas. Os vixiantes móviles, que é unha categoría que cando hubo as nosas oposicións estaban todas as categorías menos esta xente. Os vixiantes móviles son un grupo de 2, 3 personas que van nun todoterreno con auga detrás, están vixiando e no momento que hai un lume actúan no principio, que é cando mellor podes reaccionar. Se o colles ao principio, logo fai que non se estenda, menos medios a utilizar e menos traballo, non? A mí pareceme fundamentales, porque andan continuamente polas carreteras e se hai un lume cerca da carretera, eles poden actuar primeiro e poder atallalo un pouco, non? Isto é que nos falta personal. Por outro lado, estásenos contratando xente de todos os frentes. Temos aos SEAGAS, temos aos dos concellos, que a xente dos concellos, con todos os meus respetos, bueno, aparte de que esta xente parece ser que era contratada para prevención, para desbrozar, pero se utiliza tamén para extinción e xógase moito os concellos, depende de que concello, xógase moito co tema dos votos. Hai xente que é competente, é de puta madre, non? Pero utilízase moito, mira que te doi traballo, non? Ou mira que che dou traballo, mira que me debes o traballo, non? Isto xa está ben, xa debería acabar este tema, porque xa é patético, non? E logo temos as brigadas dos helicópteros, que tamén se nos meteu aquí unha empresa que eu teño escoitado, bueno, non teño escoitado que incluso ten contratado anos xente sin experiencia, que isto é tremendo, porque os lumes non son unha coña, peligra a vida humana, fai peligrar aos outros que colaboran, aos outros que estamos traballando, que estás pendiente deles. Entón deberíamos ser todos contratados por unha única gama, non? Facer xa de unha vez unha lista con xente que lle interese o tema, porque había que tamén mirar xente que valga e xente que realmente lle interese o tema de apagar e teña sensibilidade para defender o noso monte. É unha única lista deixarse de agora collote, agora non te collo, porque logo tamén existe o tema. De feito, cando hubo esta oleada de lumes en outubro, noviembre foi, non?
os Seagas estaban despedidos. Inmediatamente despois deste domingo, deste fin de semana fatídico, volvenos a contratar o lunes seguinte. O sea que hai lume, contrato. Non hai lume, non contrato. A que leva eso? Leva eso, que tamén nós temos a fama de que nós mesmos provocamos os lumes. Pero é que, señores, hubo unha época cando este servicio empezou en que si se contrataba xente dependendo dos lumes que había. Evidentemente, eu se teño que manter os meus fillos, eu non teño conciencia para facelo, pero si hai xente, se teño que manter os meus fillos e non teño traballo, e sei que plantando lume me contratan, e poido comer e levar carto para casa, fago. Hai xente que fai, hai xente que fixo, e sempre habrá xente que o fará, non? Isto é unha medida, un error tremendo, non? Dos que ordenan e dirixen, non? Bueno, tal é así que no meu pobo, creo que foi en noviembre, porque seguía habendo unha calor tremenda, ás 6 da tarde houve un incendio con un aire tremendo e unha calor do demonio. Non tiñamos personal para apagar. O lume viñase contra as casas, desviouse para dous lados, para dúas poblacións, para un barrio da miña parroquia e outro para baixo, e cadrou de que estaba un agente, temos na miña parroquia vive un agente forestal que estaba descansando, eu traballara pola mañá e pola tarde estaba na casa, e un jubilado que tamén resulta que traballara en incendios. Entre os tres fomos a axudar e fixemos, bueno, logramos facer ali un contralumes e logramos que se desviara o lume, polo menos que un frente se desviara, non? Que pasaría se nós non estuveramos nese momento ali? Porque non hai personal. Non hai personal. Logo, sí, os medios de comunicación di que, bueno, o operativo es, e, bueno, e, en fin, non? O que dicen. Pero non hai xente. Bueno, o que leva tamén o tema de... En defensa do meu servicio hai xente moi profesional que cada vez acaba máis aburrida do tema, porque ves que queres facer e non podes facer, e isto non vai pa diante. Hai xente que acaba desinteresándose e pasando porque xa acaba aburrida, e hai xente que sigue traballando a pesar de todo e a pesar de facerse a mala leche, non? Hai un protocolo a seguir, nós temos un protocolo cando nos veñen a dar os cursos de seguridade, todas estas gaitas, uns cursos de seguridade, que non podes saltar unha llama de 1 metro, que llamas de 2 metros non te podes acercar a elas porque é peligroso, e nós actuamos pero a machada. Moito do personal, compañeiros que teño que son moi competentes, saltámonos o protocolo por encima, o que nos interesa é apagar, non? A pesar de a veces pasar sustos, non? Pero están aí e seguimos loitando para que isto funcione. Tamén hai unha falta de responsabilidade por parte de todo o mundo. Empezamos polos cargos políticos. Eu nunca entenderei como pode haber un director xeral ou un director de servicio que non ten nada que ver co rural, non? A veces veste cargos encima que dices, pero este de onde saliu? Teoría tes moita, evidentemente, os coñecementos son bons, pero a práctica tamén non é, hai que saber ter ollos na cara e saber canto menos escoitar, non? Nadie ten a razón, os de abaixo temos a práctica, os de arriba teñen coñecemento teórico, e as dúas cousas combinadas é o perfecto, non? Eu tiño un compañeiro que, bueno, traballa na administración e me comentaba que está cansado de atoparse con directores de servicio e tal, que veñen está unha temporada e, bueno, que cando se marchan dille, mira, moitas gracias porque de vos aprendín moito, non? Porque non se trata de que aprendas, tío. Trátase que viñas aprendido e dirixas, non? E se non, delega o teu traballo nos funcionarios, que son os que máis coñecemento teñen, e mantento a marxe, non? Porque se... A mí me declaran directora xeral de Sanidade cando eu sei o que é unha aspirina e unha xeringa, non vou para directora de Sanidade para aprender, irei para dirixir e dispoñer, non? Digo eu, non? Nós notamos unha falta de planificación dos traballos, sobre todo en prevención, que, bueno, que carecemos dela, pero, de feito, fixemos unha reunión no noso distrito para pedir ao jefe de distrito que nos dé unha planificación de traballo. Eu non podo chegar ao meu traballo como xefa de brigada e decir eu, o que creo eu que se podería facer é o que... Eu teño que ter un orden de traballo. Empezar un traballo a cabalo
e cando acabe ese traballo empezar con outro, non? Eso sería, digo eu, como vemos, non? Na xestión de recursos, así a grandes rasgos, vemos que os recursos tamén son utilizados así daquela maneira. Nos a veces na serra, na que nos traballamos, vemos un desbroce pois igual de 10 hectáreas al ano medio da montaña, que dices, coño, pa caza, que raro, porque pa caza non pinta, non? E pastoreo non hai nin vacas, nin ovellas, nin cabras a leguas, non? Entón, que carajo pinta ese desbroce aí, non? Ese diñeiro que costou ese desbroce aplicado a pistas, facéndolle unhas franxas de 5 ou 10 metros, crea unha prevención considerable, non? Entón dices, bueno, pois, non sei, non? Que máis? En canto a medios no servicio, vemos a veces abuso de medios aéreos, ahora de repente quen apagan son os helicópteros. Eu desde que empecé aquí tuve a gran suerte de traballar con xente que viña do campo e xente que estaba acostumbrada a apagar lumes antes de haber o servicio, porque aquí eu recordo, incluso de pequena eu criei nunha aldea, cando había un lume todo o día salía a apagar o lume, non? E agora de repente somos nós quen o apagamos, non? E si hai abuso de medios aéreos e abuso de bulldozer. Ahora de repente todos os lumes se cegan con bulldozers, cando antes repasábamos nosos lumes cas más e cos pés, cantas veces. A mí enseñaron os paisanos maiores a repasar cas más e a detectar, a tocar o suelo e a mirar a temperatura, non? E logo falta coordinación entre as consellerías tamén. Ardeu o macizo central ourensano, tamén fai 10.000 hectáreas. Empezou o lume en Chaguazoso e acabou facendo Manzaneda, e todo porque un compañeiro noso dixo, este lume, como non se mete un bulldozer aquí a facerlle unha franxa, arde durante 10 días. Evidentemente ardeu durante 12 días. Cales son as causas, creo eu, de por que hai tanto lume? Pois o abandono rural, porque falta xente nova, porque os servicios sociais no rural olvídanse, non temos nin transporte, cada vez temos menos médicos, os postos de traballo flojean, e, sin embargo, veñen empresas do sur a traballar no noso monte, para flipar. Aplícanse a hostia de multas a un paisano que leva as vacas por un camiño que hai na máis dous habitantes nunha aldea, el e máis o veciño, el leva as súas vacas por esa carretera que non pasa nin Dios, vense prona, e mételle un toque por levar as vacas. Métense nos toque por ter os caceibos na aldea, cando sempre estuveron, aparte, ter os caceibos é un motivo de socializar os cans. Aplícansenos as mesmas pautas que se lles aplica ao urbano, non? E non ten que ver, son distintos modos de vivir, aínda que son, non? Que se complementan. E logo están os plans de urbanismo tamén. Aquí todo Dios fai casas no medio do monte, logo temos que acudir a pagar as casas, non? O lume que houve en Verín o ano pasado, a nós estaban pendientes de mandarnos para Verín porque estamos límites con eles, puxen emisora, estaba unha gente dicindo, pois agora está pasando por poñer un exemplo, non, que non recordo os povos, está pasando por San Paio, está pasando por Santoaia, está pasando por tal, hasta que de repente dixo, mira, que manden pa aquí os GES os bombeiros porque nós temos que atender ao monte. Montouse unha tremenda. Nós estamos para pagar o monte e as casas que se ocupen os bombeiros, non? Aparte de todos estes problemas que nos supón apagar lumes habendo xente, porque todo Dios se entende, se nos meteron contra, somos nós quen lle metemos, e todos estes rollos, non? As especies foráneas son un problema tamén, todos sabemos do eucalipto, do pino, das acacias, todo o que leva, a riqueza que ten o noso monte, que eu cada vez que veño de Ourense, a casa de miña nai que vive en Órdenes, quedo moi flipada por ver unha carballeira, que parece mentira que eu sea galega, me quede flipada por ver unha carballeira ou ver como nacen os bidueiros, é que todo sea eucalipto, é tremendo, tremendo. O pastoreo, hai lumes por pastoreo, por eso, porque nós non lle facemos queima, nin axudamos, nin falamos con eles. O tema da caza, tamén hai lumes por caza, porque se desplaza a caza de aquí para lá, polo tema dos cotos que andan sempre tal, polo lobo, polo xabalín, cantidade de... Vamos, as carreteras fanse que non se fanse sin pasos para animais, co cal tamén hai atropellos. O lobo ten que cazar e darse subvencións por cabeza de gando, que moita xente ten o gando polas cabezas, non por realmente ter a produción de ganado, e logo é o lobo culpable, non? Que hai medidas para que o lobo sempre estuve aí, todos podemos convivir en armonía, non? E logo está, evidentemente, eu estou convencida, e cada vez máis, de que o lume é negocio para certos sectores.
as madeireiras siguen sacando a madeira queimada e siguen aproveitándose dela, siga habendo recalificación de terreno polos lumes, e hai que mirar a quen beneficia o lume, non? A quen beneficia. Os medios aéreos lévanse un pastón, os bulldozers lévanse un pastón, e a UME, o exército, que de repente ahora nos ven aquí de Salvadores, lévase un pastón. Había que facer realmente uns informes a ver se son operativos ou non, que era a UME aquí, non? E, bueno, con isto acabo porque xa me están aquí dicindo, e só quería acabar con que me dá moita pena, é que sempre lembro a frase esta que decía un indio, non? Cando cortemos o último árbol, cando envenenemos o último río, cando pesquemos o último peixe, entón darémonos conta de que o diñeiro non se come. E isto é todo. Moi ben, Reme, pois moitas gracias. Denos unha visión moi boa do que é o actual servicio, non vou dicir público, porque xa non é, está totalmente desmantelado, de extinción de incendios. E, bueno, quedome tamén cunha frase que dixo ao principio de todo, que un árbore cando cortas que sangra, non? O medio no que vivimos cando arde, pois tamén. Agora, damos o paso ao compañero Xosé Constenla Vega, doutor en Xeografía pola Universidade de Santiago de Compostela, onde se licenciou con grado no ano 2002, ademais é técnico especialista en sistemas de información xeográfica. A partir do ano 2003 desempeña as funcións de investigación no Instituto de Estudos e Desenrolo de Galicia en proxectos relacionados ca planificación territorial, o turismo e os estudios de mobilidade en áreas rurais. É profesor asociado de didáctica das Ciencias Sociais na Universidade de Vigo e profesor asociado tamén de Xeografía Humana na Universidade de León. Tamén foi profesor de Xeografía na Universidade da Coruña e na de Carlos III de Madrid. Non digo nada disso, non? Conta con diversas publicacións entre libros, artigos, contribucións a congresos, editados en varios países, e tamén é un gran cantautor. Nada máis, cando queiras, Pepe. Bueno, bons días e moitas grazas ao Grupo Parlamentario de Marea e tamén da súa organización por este convite. A min hasta cachondo ser do territorio silenciado, non? No sentido de construir un contrapoder, non? Que é do que se trata, non? Construirmos contrapoder primeiro porque nesa comisión oficial probablemente non nos entenderían. Os que non queren entender, os que son duros e féridos non entenden. E en segundo lugar porque últimamente estou un pouco na barricada de volver ás misións pedagóxicas da Institución Libre de Ensinanza, non sei, montar como cuadrillas e empezar a percorrer o país, non? Trasladando esta mensaxe silenciada precisamente, non? A parte estou moi orgulloso de formar parte deste listado de ponentes e persoas que poden aportar cousas moi interesantes, non? O que eu podo aportar, sinceramente, é unha visión un poquinho máis estructural, falando de ordenación do territorio como un sistema ecosocial, non? O territorio somos nós mesmas, non? Somos as persoas. Nos damoslle contido e significado ao territorio, pero o territorio tamén nos dá contido e significado, e de alguna maneira a base do que vou a trasladar é que nos desposuíron desas relacións humanas que temos ou que viñamos tendo como unha comunidade identitaria con o noso territorio. Nos convertiron en seres non cognoscentes do noso territorio. Non só non coñecedores, sino que ademais non mantemos as relacións sociais, as relacións intrínsecas con o noso territorio. Por lo tanto, eu recupero o que dixo Luís sobre aquela frase de Rafa Crecente, de que efectivamente os incendios forestais non deixan de ser un síntoma dun territorio enfermo ou, eu denomino, en colapso, un territorio colapsado, o colapso do territorio. Veremos despois un pouquiño que significa isto dun territorio colapsado, non? Pero ese síntoma responde, igual que outros moitos síntomas, como pode ser o despoboamento, como pode ser a diseminación edificatoria, como poden ser a emigración juvenil ou a megaminería, outros síntomas que existen, baixo o meu punto de vista, proceden de tres grandes lóxicas. Unha primeira lóxica dos procesos económicos e sociais e culturais ao nivel global,
empuñados polo neoliberalismo, polas novas formas de imperialismo. En segundo lugar, unha dependencia extrema a nivel estatal. En palabras de Naredo, o seu esquema de depredador-presa, non? É dicir, o centro xacobino, o centro de servizos, en este caso Madrid, que exerce unha función de depredación, de depredador contra as súas periferias, non? Contra a periferia, en este caso atlántica, non? E en terceiro lugar, unha instrumentalización das políticas públicas ao nivel galego. Unha instrumentalización de todo ese proceso de acumulación que desemboca na acumulación por desposesión, en desposuirnos a nós mesmos, a nós mesmas do noso territorio. Se non hai xente no territorio, quen o defende? Esa é a pregunta que nos temos que facer, non? Se non hai biodiversidade, que temos que defender? Por lo tanto, esa é a lógica que aplica o capitalismo en esas tres, digamos, escalas, nivel global, nivel estatal e nivel galego. Deixádeme simplemente recuperar un pequeno parágrafo de Boaventura de Sousa Santos, porque eu creo que sintetiza moi ben esas tres escalas e debuxa o panorama da acumulación por desposesión, non? El di nun libro do ano pasado, non, publicado ano pasado: el capitalismo vive hoy uno de los momentos más destructivos de su historia reciente. Como bien lo atestiguan las nuevas formas de acumulación primitiva mediante la desposesión. Desde la incautación de tierras al robo de los salarios y rescates de la banca, el sometimiento a la ley capitalista del valor de los bienes y recursos comunes, que se traduce en el desplazamiento de millones de pobres campesinos y pueblos indígenas, en la devastación medioambiental y en los desastres ecológicos, y en la eterna renovación del colonialismo, que con disfraces antiguos y nuevos revela el mismo impulso genocida, la misma sociabilidad racista, la misma sed de apropiación y violencia contra unos recursos considerados infinitos y contra personas tenidas por inferiores e incluso no humanos. Temos que empezar a pensar que os galegos e as galegas somos considerados non humanos, non? Esta vehiculización da acumulación por desposesión de alguma maneira ten o seu reflexo nun déficit de ordenación do territorio. A política de ordenación do territorio, as ferramentas de ordenación do territorio non son, en toda a época autonómica, ferramentas de ordenación do territorio en estricto senso. Son, ao meu ver, políticas de desenvolvemento económico. Son ferramentas para vehiculizar a través do territorio o crecemento, a acumulación da economía. Vámoslo ver cun exemplo da Lei do Solo xa do ano 56, non? Un déficit de ordenación do territorio que nos debuxa outro panorama. Como dixo a compañeira antes que a min, a da ordenación do territorio neste país descansa sobre o planeamento urbanístico, sobre os plans xerais, no caso de que existan, e no caso que, ademais, sexan recentes, non? Co cual, o que temos son 313, agora son 313, non? Modelos de organización territorial, 313 estructuras orgánicas do territorio que non teñen por que estar coordinadas, non? De tal maneira que un concello pode acabar cun solo urbanizable e o concello do lado ter unha reserva forestal ou o que sexa, non? E, ademais, a través de políticas sectoriais. Isto é moi caótico, non? As políticas de medio rural normalmente se veñen realizando sin unha necesaria coordinación coa ordenación do territorio. Un exemplo, a Lei 7/95 da Lei de Ordenación do Territorio de Galicia é unha lei que está sin desenvolver. É unha lei que considera unha serie de ferramentas, unha serie de instrumentos para redactar plans supramunicipais, plans, digamos, de organización territorial a escala máis ampla, vinculantes que están sin desenvolver, non? Resultado? Pois o resultado é que todo ese déficit de ordenación do territorio é perfecto para unha cousa, para desenvolver un modelo especulativo e depredador que a Xunta de Galiza, PP en este caso, non? Ou se que sedes as posicións máis neoliberais veñen desenvolvendo dende hai décadas e que dá lugar a eses síntomas que están perfectamente sintetizados neste mapa, non? Este mapa de Galicia non se vende, que xa un mapa que ten anos, non? Pero que, de alguna maneira, ofrece un panorama desolador de a cantidade de agresións, a cantidade de síntomas dun territorio que xa non ten identidade, un territorio espoliado, un territorio depredado, non? E isto, insisto, xa é do 2012, e aí está a lista de espolios, non? Que Obeiras xa publicou en 2012, non? En 2013. O exemplo que vos quería poñer
era este esquema, non? Si nós, cando empeza esta realidade territorial no país? Pois probablemente empece no franquismo, non? Cando se publica a primeira lei do solo, do ano 56, como non un instrumento de ordenación do territorio, sino máis ben como un instrumento de desenvolvemento económico. En esencia, que fixo esta lei? Pois bancarizar a propiedade da terra. De repente, podíamos obter plusvalías ex ante, é dicir, hipotecas, cartos, non? Da propiedade do solo, para construir unha casa, para vendela. No fondo, que se xeneraron? Xeneraronse expectativas. Eu teño unha parcela, por pequena que sexa, en vez de cultivala, en vez de tela en uso, aplícolle o valor de cambio. Isto é expectativas para o propietario. Non habendo. Non vai a ser que isto no futuro me rentúe moito máis do que é a propiedade en si mesma, non? Esa capitalización de rendas agrarias, as divisas de migración que chegaban, etc., deu en sí unha serie de resultados espaciais que eu sintetizo en tres cousas, non? A protodiseminación, é dicir, a produtividade agrícola que de alguna maneira determinaba, organizaba o territorio en Galicia é cambiada pola edificabilidade. Empezamos a ver edificacións, nas fotos de Bouyer vese moi ben, edificacións unifamiliares en eidos productivos que antes eran moi fértiles, que eran os máis ricos, non? Agora construímos as casas nas mellores terras, non? A urbanización do rural, a través da diseminación, pero tamén a través de edificacións autistas. Se imos a calquera vila do país, podemos ver eses edificios de baixo máis 4, sós, no medio dunha carretera, ou de espaldas a unha leira, non? É dicir, ese tipo de edificacións, veremos despois algunha foto, e despois o crecemento das grandes cidades provocadas polo éxodo rural, con unha serie de problemas nos seus límites que despois acontece, como aconteceu en Vigo, que chegan os lumes hasta o centro das cidades, non? Bueno, si atendemos a como se foi xenerando todo este proceso, nós podemos, lese pouquiño, pero xa volo vou explicando eu, non? Se nós partimos do noso sistema territorial tradicional, é dicir, da nosa paisaxe cultural, o noso réxime de agras, que estaba organizado por unha produtividade agrícola, é dicir, o vector que organizaba todo iso era a agricultura, era a ganadería. O monte xogaba un papel esencial nesa organización, e aplicamos a singular incorporación do que foi a lóxica do mercado, fundamentalmente a do valor, a lóxica do valor, non? A lei do valor. O que temos é que o sistema actual modificou ese paisaxe cultural de réxime de agras por unha urbanización inducida, a proliferación de casas. Vámoslo ver agora cunhas imaxes, non? Casas onde queiramos, como ti dixeches, non? Incluso nos sitios máis inhóspitos, non? No medio do monte, separadas, etc., non? Veremos, como digo, unha imaxe que vai a ser moi aclaradora, non? E, en segundo lugar, un cambio de vector de organización. A produtividade agrícola desaparece, xa non rentúa, e o que rentúa agora mesmo son as infraestructuras. Chegar máis pronto, máis rápido, aos lugares de destino. É dicir, aquelo que nos dicía Marx, e verdade que me poña eu así moi teórico, non? Da aniquilación do espazo mediante o tempo, é precisamente o que provocou este cambio de paradigma. É dicir, a través da reducción dos desplazamentos, o que conseguimos é acumular máis capital en combustible, máis capital en medios de transporte, máis capital en carreteras, eso é, de alguna maneira, a acumulación por desposesión da que nos falan Harvey e outros autores, non? En esencia, o que se construe deste esquema é a inexistencia dun capital espacial fixo. É dicir, cando falamos de capital espacial, temos que introducir non só os medios produtivos, sino tamén as persoas. É dicir, o territorio, como sistema ecosocial, ten que ser acobillo das nosas relacións sociais. No momento en que se cambia o sistema territorial tradicional polo sistema territorial actual, rómpese esa dinámica e aparecen unha serie de fenómenos artificiais, como, por exemplo, a adaptación ao territorio dos novos procesos sociais, culturais e económicos. Vivimos de maneira distinta, non? E, polo tanto, utilizamos o territorio como un soporte desas relacións e, por outro lado, a emerxencia dun novo territorio que non é para nada adaptado ás nosas formas de vida. Poñendo un caso, non? Hoxe en día, o sistema territorial que temos no país pon de manifesto, por un lado, que a división municipal, como todos e todas sabemos,
non representa un esquema acaído para as nosas formas de vida, non? E, por outro lado, emerxen as cidades-estado. Emerxen as cidades-estado como grandes nodos, non, de organización do espazo económico, do espazo cultural, do espazo, deixando, por tanto, o rural totalmente abandonado, desabastecido, sen atención, sen servicios, sen medios, non? A isto hai que engadirlle unha cousa que a Luís lle encanta, que é a legislación máis ou menos laxa que se ven producindo destes procesos e a judicialización, sobre todo. É dicir, convertimos aos xuíces e magistrados nos que máis saben do territorio. Moito máis que os gandeiros, que os agricultores, que os brigadistas, que calquera outro, non? É dicir, ao final dependemos de sentenzas, non? E hai que engadir tamén a propiedade do territorio e as empresas. En definitiva, no meu esquema, isto dá lugar a unha perda de complexidade no sentido no que nos di o xeógrafo Jared Diamond, non? Que nos di: o colapso é un retroceso drástico do tamaño da poboación humana e ou da complexidade política, económica e social nunha área considerable e durante un tempo prolongado. Unha perda de complexidade que se manifesta nunha perda da biodiversidade, a eucaliptización, as acacias, o abandono de pastos, o abandono de campos, son un dato, non? O 70% do cereal co que alimentamos as nosas vacas, o noso gando en Galicia, é importado. Non é cereal nin pasto que se cultiva en Galicia, non? E unha menor humanización, non só en termos demográficos, que tamén, sino en usos sociais do espazo, non? Xa non vamos ao territorio, xa o descoñecemos, xa non de alguma maneira interactuamos con el, non? Nos desplazamos por el, somos capaces de ir a un sitio e chegar moi rápido, pero o traxecto non é algo que nos aporte ningún tipo de valor. E iso é o esquema, non, do colapso territorial, non? Aquí tendes o exemplo, non? Este é un exercicio que fixemos cartográfico coas casas de, bueno, podería ser calquera comarca do país, coa referencia catastral son as vivendas que había anteriores a 1956, non? Como vedes, é un sistema que ten certa lógica. As vivendas, as aldeas, ocupan unha situación solidaria cos eidos productivos, non están no medio dos eidos. Nin tampouco hai un entramado, digamos, un pouco colmatado, ao contrario. Vemos que hai unha certa unidade de núcleos distribuídos polo territorio, non? Si avanzamos, no ano 86, de repente atopamos que empézase a desubicar, non? Empezase a diseminar, como se botáramos un puñado de lentellas sobre o territorio. Se seguimos no ano 94, hai como unha especie de parón, porque foi cando se empezaron a poñer de moda os plans xerais e empezaron a apaciguar, pero xa no 2010, que son as violetas, e esta é o grande proceso que deu lugar ás leis do solo e a Lasga e a Louga posteriores despois en Galicia, non? É dicir, esa diseminación que lóxicamente dá lugar a un modelo territorial insostenible, inxestionable e, por certo, e perdade que me poña pesimista, certamente irreversible, non? Certamente irreversible. Aquí tendes as edificacións autistas, non? Isto corresponde a Cerceda, pero son estas edificacións que, claro, no planeamento está moi ben dibuixadiño, digamos, unha fila de casas, non? Todas baixo máis 4, cos seus retranqueos, pero que non se chegan a construir, de tal maneira que o que quedan son traseiras que miran cara aos montes, e aí tendes toda a maleza e demais, que hai pois polo país adiante e polas vilas. Lóxicamente, eu non son experto en eso, pero parece que hai combustible ao redor das vilas, non? Bueno, como digo, ese colapso que depende do nivel de complexidade, eu identifico unha serie de elementos de retroceso que deberamos ter en conta a hora de falar dese proceso irreversible e insustentable, non? Por un lado, a proliferación de parcelas abandonadas, non? Parcelas que foronse de alguna maneira perdendo na propiedade,
entre herdanzas, particións, etc. Están abandonadas, non se sabe moi ben, nin sequera vas ao catastro, non se sabe moi ben quen é o propietario e demais. A desaparición do monte autóctono gustoume moito cando falabas de unha carballeira, non? Algo que hai que musealizar, que parece que está desaparecido. O propio feísmo, bueno, ahora xa non se quere falar deso, non? Pero esa aparición de vivendas de baixo máis 4, bueno, plantalle dúas plantas máis, non vai a ser que a nena ou o neno no futuro necesite. A proliferación de baixos valeiros e de naves valeiras, bueno, ou naves con usos fraudulentos, non? Como o caso destes días en Tui, non? E a emigración, non? A emigración xuvenil, non? Bueno, simplemente amosarvos esta imaxe antes de entrar un poquinho no que vai ser as conclusións, non? Este é o modelo dunha vila galega a partir das normas subsidiarias que se crearon no país nos anos 80, non? Se nos debuxáramos a volumetría desas normas subsidiarias, nos daría un núcleo con unha serie de cidades xardín, que son as vivendas máis amarelas, non, ao redor, e un núcleo de edificación de baixo máis 5, baixo máis 4, que vai reducindo en función da topografía, creando unha especie de centralidade, non? A realidade é esta. Esta é a realidade desa vila, en este caso é Cerceda tamén, isto é o que se colmatou. É dicir, fixadevos se se crean expectativas inmobiliarias, fixadevos se se crean expectativas de valor de cambio, é dicir, financeiras, non? É dicir, e sin embargo, a realidade é que temos un país absolutamente, digamos, desconectado das nosas formas de vida e, sobre todo, que perdeu a súa complexidade, perdeu os seus roles. As parcelas xa non cumplen unha función social, sino que estemos aí paradas como se fora unha especie de fondo de pensións, non? Esa é un poquinho a realidade, non? Bueno, o resultado, aquí tendes a foto do 56, o bo americano, un territorio que xa empezaba a sufrir os efectos, por exemplo, da liña do ferrocarril, que é esa circular que tendes aí, non? Pero todavía se ve o réxime de Agras perfectamente, unha serie de parcelas cultivadas, con rotación de cultivos. Por certo, fixadevos nas masas forestais, non? É un monte activo, é un monte en uso, un monte lexible, non? O resultado é este, non? A concentración parcelaria, a apertura de viais para chegar máis rápido a todas partes, a proliferación de vivendas por todo o territorio, as infraestructuras que de alguma maneira representan esa acumulación por desposesión e finalmente aí están entreveradas a desaparición do sistema productivo, non, agrícola, e están entreveradas as manchas forestais moito máis frondosas, non, que na foto anterior, non? O cal dá lugar a unha sensación de abandono precisamente desas masas e a saber o que especies e que cultivos hai, non? Ben, os trazos espaciais, os custes espaciais deste colapso territorial, de alguma maneira podemos sintetizar en 5 ou 6 cuestións, non? En primeiro lugar, as agresións cara ao ambiente e ao patrimonio, non? Cada vez que falamos de colapso territorial, cada vez que falamos de ausencia de modelo territorial, temos que ter en conta a riqueza patrimonial deste país e ecosistémico, non? Non pode ser que non saibamos a riqueza que temos, e é un problema educativo. Non pode ser que non teñamos nin idea dos xacementos que hai no país, que se queremos saber que xacementos hai, temos que ir ali ao restauro no Museo do Pobo Galego a consultar en fichas, a ver que petroglifos hai, bueno, é un delirio, non? Nun país como este que ten, digamos, unha vixencia histórica terrible, non? En segundo lugar, a demografía, non? Na demografía temos un síntoma clarísimo do colapso a partir, por un lado, da concentración na franxa atlántica da poboación, en segundo lugar, o despoboamento, a aparición por primeira vez de bolsas despoboadas por completo do rural galego e o proceso paulatino de avellentamento da poboación, non? O parcelario aínda moi fragmentado e moi homoxenizado no sentido en que está fundamentalmente abandonado, deixado ou adicado en boa parte a masas forestais de crecemento rápido, non?
o abandono e exterminio do mundo rural, non só, digamos, agricultura e gandería, sino os seus modos de vida, as infraestructuras, non, que de alguna maneira contribúen a segregar as persoas e a xerarquizar o territorio. Eu, cando collo o autobús, o tren de Compostela a Ourense, sempre penso que é un gran medio, pero só poden coller uns poucos, os que teñen 26 euros ida e volta para coller ese tren, e ademais segrega ou xerarquiza o territorio, porque os de Lalín non o poden coller, os de Carballiño tampouco, os de Silleda tampouco. De que nos sirve sírvenos para ir de Compostela a Ourense, punto, non? É dicir, polo tanto, son problemas que contribúen precisamente a que sexamos cada vez menos conscientes do noso territorio, non? E por último, a crise do urbano, non? Unha crise que está moi en relación coa crise sistémica, coa crise económica, pero as nosas cidades a tendencia é a que perdan certo vigor e, sobre todo, que o proceso de turistificación cada vez sexa un problema máis grave, non? A expulsión paulatina da xente que vive na cidade porque non atopa onde há lugar, simplemente, ou porque non quere convivir con tendas de souvenirs e demais, non? É un proceso en declive, non? Isto, como digo, dá lugar a esa perda de complexidade, a esa perda de diversidade, de roles que pode aguantar o territorio e demais. Bueno, vou máis conclusións. Gracias. A modo de conclusión, en primeiro lugar, dicir, e vou a ir moi rápido, que esa mercantilización do territorio a través da instrumentalización das figuras de ordenación do territorio deu lugar a unha perda de complexidade, dando lugar a súa vez a un territorio sen modelo, ou, se queredes, a un territorio cun modelo neoliberal, non? Para que uns poucos se beneficien dese modelo, non? Un territorio sen modelo que podemos falar xa de que é un modelo inxestionable ou irreversible, espacios sen contido, custos espaciais e demais, non? Alternativa. Para min a alternativa, para acabar un pouco en positivo, está no que podemos denominar a emancipación espacial. Unha emancipación espacial que ven dun cambio epistemolóxico. Deixar de pensar en economía, eu hai economistas na sala, perdoade que me poña así, non? Pero deixar de pensar en historia, en tempo, en progreso, e empezar a pensar un poquinho máis espacialmente. Como? A través dunha nova relación humanidade-natureza. É dicir, nós non podemos seguir pensando que a natureza, que o territorio é algo que non ten límites. Non podemos seguir pensando que é unha despensa da que podemos ir tirando sin meter nada, non? A través do dereito do territorio, é dicir, a través de convertir o territorio nun suxeito político. E isto xa se está facendo en outras latitudes. Temos que aprender a mirar ao sur, non? Fixádevos, na Constitución de Ecuador e en Bolivia hai un capítulo, un título dedicado ao derecho de la naturaleza, derecho del territorio, non? E di, la naturaleza o Pachamama, donde se reproduce y realiza la vida, tiene derecho a que se respete integralmente su existencia y el mantenimiento y regeneración de sus ciclos vitales, estructura, funciones y procesos evolutivos. É dicir, o dereito da natureza por riba mesmo do dereito das persoas a progresar, a medrar, a crecer, digamos, dunha maneira económica. Eu vou a facer un exercicio. Pedín hoxe, supoño que o Estatuto de Autonomía é algo que os deputados e deputadas tendes na vosa mesa, eu non, por eso solicitei un exemplar, non? E fagos un xogo de imaginación. Imaginade que viaxamos ao ano 81. O ano 81 é o ano no que se promulga, no que se aproba o Estatuto de Autonomía. E eu, claro, sorpréndome cando leo no artigo 2, no título preliminar, 2.2 o seguinte, o cual é unha emenda a totalidade dos últimos 40 anos, non? É dicir, a Organización Territorial de Galiza poño eu, non está aí, terá en conta a distribución da poboación galega e as súas formas tradicionais de convivencia e asentamento. Claro, con isto podemos declarar anticonstitucional, que me corrixa o magistrado, porque todas as leis dende o ano 81 non tiveron en conta nin a distribución da poboación, nin nada. Por lo tanto, isto é unha ferramenta para decir, oye, poñamos o dereito do territorio sobre a mesa e a partir de aí comezamos a legislar e comezamos a imaginar esa emancipación espacial. Fariña Tojo, Xerardo Estévez, nos últimos anos teñen dito que temos que empezar a renunciar ao territorio. Non todo ten que ser construído, non fai falta todas as infraestructuras do mundo, non.
temos que facer caso á emerxencia desas novas soberanías, alimentaria, enerxética, a soberanía feminista, a soberanía dos nenos, das persoas maiores, non? Que eso dalle un significado distinto ao noso territorio. Non é só a de Ence, a soberanía de Ence xa sabemos cal é, e a soberanía de Audasa tamén sabemos cal é, pero temos que atender a esas soberanías máis micro, non? Na consecución do bo vivir, que é un dos principios desas constitucións bolivarianas e ecuatorianas, non? Recuperar unha simbolidade, unha nova espacialidade simbólica, unha volta ao lugar, a reinvención do lugar, non? Eso nos vai a convertir en seres conscientes do noso territorio e, de alguna maneira, serán os principios para un novo ciclo civilizatorio. É dicir, un novo ciclo civilizatorio que xa non entenda a natureza como algo a devastar, o territorio como algo a depredar, sino a natureza, de alguna maneira, ou o territorio como o sustento noso mesmo de vida, non? É dicir, pensar espacialmente e non históricamente, non? Pois nada, moitas gracias. Moitas grazas, Pepi. Dixeche dos cales son os problemas, pero, bueno, tamén hai algo de esperanza, non? Con esas alternativas que ao final nos deixache plasmadas. Imos facer unha pausiña para tomar un café que nos trouxeron aí, ou algún petisco que debe haber por encima de 10 minutos, 15 minutos, se vos parece, sí? Veña, gracias.